Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Benvidos e benvidas a Infiltrados, o espazo de Isto é Galego, onde non todo é o que parece. Os nosos infiltrados de hoxe son rubia e roxa. De feito, estas dúas palabras están conectadas entre sí e veredes que a cousa non é tan sinxela. Os roxos e as roxas no noso país, sen caer en tendencias políticas, son as persoas que teñen a cor de cabelo amarela ou similar. Moita xente confunde roxo con vermello, que é a cor de cousas tan necesarias como o sangue ou a cor corporativa de algún partido político de esquerdas. Pero lembrade, nos países nórdicos a maioría das persoas son roxas. É posible que pensedes que roxo é sinónimo de loiro, pero realmente existe un matiz. Os cabelos rosos tenden á cor amarela e os cabelos loiros tenden á cor castaña. De feito, en Galicia hai moita máis xente loira que roxa e tamén hai moitas máis castañas que nos países nórdicos. E que pasa coas rubias? Preguntarán eles. E que pasa cos rubios? Preguntarán elas. Pois ben, unha das palabras máis utilizadas polo sector da construción no noso país é dicir rubia. E o seu masculino, rubio, en galego, refírense a xente, ou as vacas, que teñen o cabelo de cor vermello claro. Vamos, aos chamados en castelán, pelirrojos e pelirrojas. Para resumir, e que non toleedes, lembrade. Unha nórdica moi rosa dille a unha loira galega que a súa vaca era rubia como unha flor vermella. Xa está aquí o Galegotrón, onde traducimos do castelán o galego con máis fidelidade que os aparellos de alta idem. Los dueños de la compañía andan en boca de todos, desde que se destapó la situación de crisis, y tuvieron que huir a toda prisa. E agora, en galego. Los dueños de la compañía andan en boca de todos. Os donos da compañía andan como a gaita na festa. Desde que se destapó la situación de crisis. Dende que se viu que a porca saíra mal capada. Y tuvieron que huir a toda prisa. E tiveron que bater coas zocas no cu. Os donos da compañía andan como a gaita na festa. Dende que se viu que a porca saíra mal capada. E tiveron que bater coas zocas no cu. Galegotrón. Segue os nosos consellos e falarás galego como se foses do mesmísimo Wisconsin. Alabama! Ala, veña, xa estamos outra vez. A ver, quen acabou coas galletas e non mercou máis? Así non hai xeito de traballar, no isto como era. Eu preciso azucre para o cerebro. Non te poñas así, oh. Hai que mercar máis galletas e xa está. Xa, xa. Hai que, a historia de sempre. E como ninguén se vai responsable co hai que, ao final, ninguén merca galletas. Bueno, teño unha idea mellor. Hai que mercares galletas. Parécheche? Mercares? Que iso? Estou usando un recurso maravilloso do galego, o infinitivo conxugado. Cando nunha frase cun verbo infinitivo non queda claro quen ten que facer a acción, podemos engadirlle un sufixo que o aclare. Se digo, hai que mercares galletas, es ti quen ten que mercalas. Eu non quero oír. Como é o infinitivo conxugado para que vayan Mónica e Lolo? Hai que mercar en galletas. Pero agarda que Mónica e Lolo están ocupados agora, así que se queres acompáñoche eu e imos mercarmos as galletas. Mais nos non temos os cartos do bote de redacción. Non nos ten Víctor. Certo. Pois vai buscalo e ide vos os dous mercar desas galletas. Ai, que me perdo. Repite en orde e a modiño. Mercares. Mercas ti. Mercarmos. Mercamos nos. Mercardes. Mercades vos. E mercaren. Mercan eles. Ese es ti. Quen mercas,
como é o infinitivo conxugado na primeira persoa? É que non existe. Que morro! Que queres? Eu non inventei as regras. De feito, tampouco existe o infinitivo conxugado para a terceira persoa do singular. Non deixa de ser unha mágoa. Pois, pero estou pensando que se cambias a frase, o infinitivo conxugado deixa de ter sentido. Non sei, dicindo, por exemplo, vou mercar galletas ou ide mercar galletas. Hai outros casos nos que é máis útil. Se eu digo vou pedir cartos para mercar galletas, queda claro que eu pido os cartos, pero non que tamén merque as galletas. Pero se eu digo vou pedir cartos para mercar as galletas... Ti pides os cartos, pero eu merco as galletas. Pois sí, é doado. É tan doado. Ala, aquí tes os cartos, vai polas galletas e a fume de carozo. Moito infinitivo conxugado, pero ao final todo é presente de imperativo. Imos pescudar palabras en galego unha vez máis, porque isto é galego. Comezamos cun chiste dun dos máis recoñecidos escritores de Galicia, o noso Castelao. Por que non lle das de comer ao c***? Porque traballa. Pois entón, por que non o matas? Porque come. Se non coñeces o conto, non o tes doado. Pero, por iso seguimos coa seguinte pista. Os nenos de adiviña xa son famosos no mundo enteiro porque a súa imaxinación prodixiosa sempre nos fai rir. É un animal. Sí, pero tamén pode non ser un animal. Dixe que é un animal. Ei, non rifedes, que estamos na radio. É un animal, pero tamén pode ser outras cousas, vale? Vale. Ben, porque o meu pai sempre di que non ten un deses e que por iso non podemos ir a Disneylandia. É o meu avó que pescador utiliza para coller berberechos, pero como está prohibido, fai cando non o ven. Ui, pero se estamos na radio, non dixen nada. O teu avó sí que un deses, pero bello. E cando chegue a casa, xa verás. Por certo, eu teño un E de palleiro. Chámase León. Que nome máis curioso para un. Xa non hai dúbida, non si? Que? Que os dous últimos efectos de son trabucaronte? Pois non era esa a nosa intención. Ben, atendede. Que vai a derradeira pista. O de selenio. Aparato co que Hammond e Meissner demostraban a influencia dos estímulos na determinación da dirección das reaccións. Está composto por dúas celiñas de selenio que representaban os ollos, separadas por unha división opaca que evita a luz dun ou doutro lado e que se coloca diante dun dispositivo con rodas que representa un artificial. En función dos movimentos dun estímulo luminoso, as celiñas farán que as rodas se movan en calquera dirección seguindo unha luz que se move na escuridade. Broma! O de selenio existe, pero é unha pista difícil. Imos con algo máis sinxelo. Agora sí, é a derradeira pista. Se nos centramos nos animais dos que falaban os nenos, hai un especialmente que pode axudar moito a persoas cunha certa discapacidade. Claro que sí! Fai falla ser un animal para non saber que a palabra de hoxe é can. Mamífero doméstico do que existen múltiples razas e que é utilizado para cazar, gardar casas ou guiar persoas cegas. Aínda que tamén pode ser un aparello con forma de angazo que se vai arrastrando polo fondo do mar para apañar determinados mariscos. Non ter un can é non ter cartos.
e ser un campello como a vo dun dos nosos pícaros significa ter moita experiencia. ¡Guau! ¡Cómo aprendemos! Chámome Rebeca Máquina e ando á procura dunha perigosa sociedade secreta que pervirte a mente das persoas dende a alta idade media, os contadores de historias. Fomentan perigosos valores como a imaxinación e o coñecemento, empregando para elo a ferramenta da lectura. Os poderes remotos elixíronme para atopalos, identificar a súa obra e destruíla. Estas son as miñas aventuras. Persecución no Sainet Express. Esta vez non podía fallar. Busquei, estudei, investiguei e din co método perfecto para acabar cun contador de historias. Meterme dentro da súa obra e xa dentro esnaquizar todo o que puidera. Daquela púxenme un obxectivo. Manuel Curros Enríquez, outro dos perigosos poetas do Rexurdimento Galego. Emprendín unha viaxe dentro dos seus 8 poemas encadeados de O Divino Sainete. Supostamente, eu xa coñecía a historia. Un poeta chamado Añón viaxa nun tren con motivo do ano xubilar. Ben, pois estaba eu entrando no tren, seguindo ben de preto o tal Añón, cando caín na conta de que esquecera unha parte importante da historia. Cada vagón do tren representaba un dos pecados capitais. Vaiche boa! Bispos luxuriosos por todas partes, clérigos avariciosos, e nin falar da ira e a envexa. Conclusión. Tiven que liscar de alí por razóns obvias. O meu plan de acabar cos contadores de historias, unha vez máis botado o lixo. Expediente arquivado. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din dos galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois, é porque dices.